¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos al Espacio en Portada, como siempre aquí en Telemiño, de lunes a viernes, con las propuestas informativas que nos sirve el periódico y a partir de ahí las opiniones de nuestros invitados hoy. A los que ya presento son Noa Presas. ¿Cómo estás, Noa? Muy buenas. Hola, ¿qué tal? Buen día. Encantado de saludar también a Pepe Areujo. ¿Cómo estás, Pepe? ¿Qué tal? Buenas tardes. Y también a Lalo Pavón. ¿Cómo estás, Lalo? Encantado. Muy buenas, encantado. Vamos allá con la lectura de los titulares. El primero de ellos hace referencia en este jueves, día 3 de febrero, una vez más, a la situación en la que están los espacios urbanos de la ciudad. Por ejemplo, Ourense, única ciudad gallega que no lucha contra las pintadas, es el principal de los asuntos que destaca el periódico, para añadir en el subtítulo que la pasividad de las autoridades municipales contrasta con las acciones de otros concellos. Pasamos ya a los resultados de Abanca, que dio a conocer ayer sus números desde 2021. Abanca duplica sus beneficios en el ejercicio pasado. Salimos de la crisis reforzados. Ese entrecomillado corresponde a las declaraciones en la presentación del presidente Juan Carlos Escotet, que señaló el considerable aumento de clientes, especialmente de fuera de Galicia. En el apartado más noticias tenemos, por una parte, el concello pide a los hosteleros que colaboren para prevenir reyertas. También alerta en el sector vitivinícola ante el posible cese de la ayuda para la promoción, sobre todo de los alcoholes y también de las carnes. Por lo tanto, sería un perjuicio para algunos intereses del sector primario en la provincia de Ourense. De eso va precisamente el editorial, que se titula La sostenibilidad todo lo tapa. Nos queda un pequeño apunte deportivo. En Preferente, la Unión Deportiva Ourense no falla ante el Porriño. Decimotercera victoria por 1-2. Y en la foto principal de la jornada, pues ese es el aspecto que están teniendo algunos de los espacios termales. Utariz última su reapertura. Las pruebas de estanqueidad realizadas ayer en las pozas termales de Utariz y Burga de Canedo son uno de los últimos pasos dados por la Concejalía de Termalismo para dar luz verde a su reapertura al público. En lo alto de la portada, dos asuntos más. En primer lugar, unas declaraciones o una entrevista a ese joven bailarín Costanzo Ugueiras. Es Artur Pastoriza, o Artur Pastoriza, que dice: o producto que estamos exportando puede ser muy fuerte. En fútbol, en Tercera Federación, el Arnoia vuelve de su visita al Fabril con otra derrota. Son estos los asuntos del jueves, día 3 de febrero del 2022. Esa es la portada. Y como siempre ahora, pues vamos a quedarnos con las reflexiones que nuestros invitados hacen sobre alguna de esas noticias. Viene siendo habitual que el periódico ponga el foco en estos últimos días con la desatención de muchos espacios del casco urbano, afeados por borrones, por pintadas, pero también que se perpetúan quizá por un elemento mayor, que es la falta de civismo y a lo mejor también la falta de reacción de algunos representantes en las diferentes instituciones. Ponemos el tema sobre la mesa y a partir de ahí, una vez que el balón bota, que lo juegue, no a presas. Ben, eu creo que o tema das pintadas é un síntoma máis dun problema máis grave, non? Que a degradación total e absoluta que ten o casco vello, da que temos falado desafortunadamente moitas veces tamén nesta tertulia, non? Entón, chove sobre mollado. Hai anos que non se actúa respecto das pintadas, pero tampouco respecto de outros problemas, como edificios que van caendo e que non están correctamente apuntalados. Todos os anos os veciños teñen que protestar porque non se rozan os inmuebles e as zonas entre inmuebles que corresponde ao concello. Vimos nalgún caso como incluso na Rúa da Liberdade tiñan que facer un seixalvo e poñerse a rozar eles mesmos esta pasada primavera, se mal non recordo. Entón, é unha cuestión acumulada. Socialmente non se lle dá valor á zona vella, cada vez está máis degradada, e iso favorece que non haxa xente vivindo negocios abertos e que, polo tanto, quen comete o acto de vandalismo se sinta impune, e hai, pois nada, un atraso constante. Antes falábamos fora de micro da cuestión do PPOU, bueno, pois tantas cuestións relacionadas co desenvolvemento da cidade que van sumando, pinga, pinga, chega un momento que tes o caldeiro cheo e esborda por todos os lados, non? Perfecto. Pepe,
Eu, coincidindo con que di Noa, a maiores diría que hai un grupo de mozos, moi poucos, que son os que cometen este tipo de delitos, non? E que había que ir a por eles con todas as medidas que temos alcance como administración ou administracións para erradicar este problema, porque é certo que en todas as cidades hai este tipo de problemas, pero o Ourense é moitísimo maior. Por o abandono ou por a falta de interés que puxeron desde a administración local por erradicar esta cuestión, non? Entón, unha cousa, cando está abandonada, pois, a continuación, pasan máis cousas que siguen deteriorando ese espacio. Eu aquí penso que habería que implicar, é un problema transversal, e habería que implicar a todos os axentes de seguridade, non? A todos os corpos de seguridade, para investigar quenes son estes que andan con eses sprays destrozando o noso patrimonio, e por outra banda poderíamos facer unha labor incluso nas escolas para pedirlle aos nenos a través da educación, non? E facerles ver que este tipo de cuestións están mal feitas, que non son exemplo de arte ni nada que se lle pareza, porque moitas veces tamén enseguida aparece quen xustifica como que ás veces este tipo de cuestións son arte urbano, non? E se mezcla o arte urbano con isto, entón parece como que non son tan malos como realmente son os terroristas da cidade, porque van... Unha cousa son garabatos e outra cousa son dibuixos. Claro, claro. Pero sempre, no debate sempre se mezcla eso, sabe? Sempre aparece quen defenda uns espacios para que podan facer grafitis e tal. E eu que digo é que unha cousa é os magníficos creativos que hai tanto en Ourense como en outros lugares, e en Ourense hainos moi bons, que demostran ao largo do mundo que van facendo traballos increíbles, e outra cousa son estos que son os terroristas, non? Isto é como cando se perseguía aquel que iba colocando agullas nos cebos dos cas, non? O sea, carne para os cas nos parques, que tuveron que facer unha labor de investigación para dar con esa persoa. Pois aquí habería que facer exactamente o mesmo e cargar con todas as consecuencias. Eu penso que tamén a cidade tiña que ter xa unha nova ordenanza de limpeza, que fora moi dura con determinadas cuestións, esta entre outras, non? Tamén as dos que van cos cas e abandonan os excrementos ou deixan que os seus cans vayan mexando por todas as esquinas, e hai esquinas que dá pena velas porque están cargadas de orina, non? E habería que buscar un sistema para botar como un spray con auga para evitar que se vaya acumulando todos esos restos, non? Que xeneran mal olor, xeneran deterioro, un largo etcétera de cousas que deberíamos atallar con unha nova ordenanza de limpeza. E a outra que está pendente e que afecta directamente ao casco histórico é o que ten que ver con ordenanza de ruidos, que tamén, e estes días que hoxe trae no periódico as constantes peleas que hai no casco histórico... De eso falamos tamén despois. Que bueno. Sí, Lalo. Pois coincido. Somos os... Eu creo que somos ahora mismo os campeóns do incivismo. E non son só os que fan garabatos e pintadas. Arte urbano, claro, eu son un firme defensor do arte urbano e de todo o arte. Pero hai que definir o que é arte urbano. Isto non é. Claro. Isto está... Eu son firme defensor. Eu son admirador de Mondebán, que se distingue por traballar no arte urbano. O sea que vamos a diferenciar de forma meridiana o que é o arte urbano e o que isto é unha cousa pois absolutamente incívica, pero hai moito cidadano incívico, está moi estendido o incivismo, cada un en áreas determinadas, porque se diseccionamos todo o que contribúe a desfacer o ambiente de concordia, convivencia e de vivir nun lugar agradable, son moitas as cousas que inciden en este aspecto. Antes mencionaba Noa Seixalvo, que probablemente sexa nese sentido unha illa, non? Que hai moita xente que vive en zona bella, en casas bellas, casas antiguas, as calles son bellas, todo é bello, e, sin embargo, a xente sinte orgullo de iso e cuida. E algún incívico, que tamén non hai, síntese mal porque a presión invisible dos veciños que a súa actitude de cumprimento da normativa e de velar polos intereses xerais fai que o que incumple se sinta mal. Bueno, iso habría que promovelo e estendelo. Hai que lograr que cada cidadán sexa, primeiro, provo cidadán e despois sexa
un axente, non axente, non axente sancionador, nin axente, pero sí un axente velando por os intereses colectivos. Só cando a masa esa sexa o suficientemente forte e potente, logrará que unha boa parte dos incívicos deixe de facer esas chafalladas. Pero permíteme, Lalo, efectivamente, decir, ahora recollo ese argumento e introduzo unha nova variable. Hoxe vas por un sitio e hai unha pintada e o día seguinte non está borrada, sino que hai unha segunda. Ao cabo de 15 días hai unha terceira e ao cabo de 4 anos hai 200, te dá igual unha máis. Váleme. Porque ademais hai dous exemplos en 4 fotografías hoxe no xornal. Un deles, un muro del Museo Arqueolóxico pintado en el año 2021. Las mismas pintadas ayer intactas. Es decir, nadie pasó por allí en un espacio a proteger. Garabatos en la catedral en el año 2015. Garabatos ayer, 7 años después. Claro, o mismo argumento podo estendelo e váleme pa máis. Si os líderes sociales, os líderes culturais, os líderes educativos, os líderes tal, se afanaran en esa labor que eu digo, todo eso que estás dicindo probablemente non existiría, porque a ciudadanía concienciada sabería, tería clarísimo que non nos pode gobernar, que nos goberna. Quero facer unha pregunta moi concreta, precisamente, bueno, porque Pepe Araújo é concelleiro na corporación municipal. Isto, cantas veces estuvo na axenda política, mesmo administrativa do concello? Este asunto, cando se plantexou, inda que fora moitas veces a título de comentario nunha xunta de área? Neste mandato, salvo a preguntas da oposición, o goberno nunca o colocou na axenda. Nunca. Nunca. No, nunca. Hai que lembrar que Jácome, o 3 de xuño de 2016, tiña fórmula máxica para acabar con todo isto. Hoxe lembra o periódico precisamente iso. Ao mellor foi víctima dese mal que pasa a moitos políticos, que cando chegan ao goberno olvídase absolutamente todo. É dicir, toda aquela proposta que facía, incrementos accionadores, habilitación de espacios e non sei que, quedou en absolutamente nada. Polo tanto, está claro que non está na xenda en estes momentos das prioridades esa recuperación de espacios, porque estamos falando do casco histórico, donde hai necesidade de que se viva, de que se recupere económicamente e que sexa un espacio atractivo para o turismo, porque dicen que o turismo é unha das apostas. Calquera de nós que vai a unha cidade que non coñecemos, moi probablemente vayamos pasear pola zona antiga da cidade, que é onde está a personalidade das urbes, porque do resto as urbanizacións parecense todas. Non hai, entonces, ninguna, no, nada en axenda. Ninguna medida que vaya dirixida a erradicar isto. Quer dizer, por exemplo, cando ele estaba na oposición, recordo que presentaron unha moción ao pleno na que decían que a cidade debía estar na que se debían instalar cámaras na cidade, non? En lugares estratégicos, por o tema da seguridade e da vixilancia, que eu coincido con esa medida, en rúas concretas da cidade, non para vixilar, sino para gravar, por si hai algún tipo que controle, evidentemente, a policía, pero para que daría máis seguridade. Non houve ninguna medida dirixida a colocar ninguna cámara en ningún sitio. Non houve ninguna reunión de seguridade para tratar este tema como de máxima urxencia. Non se pediu colaboración ao resto das corpos e forzas de seguridade para tratálo. Non existe como problema isto na xunta de alcalde. Ninguna invitación á oposición, polo menos, a reflexionar sobre isto, ninguna... Que me miras así, Pep? Porque non fala ca oposición nunca. Eu non recordo ninguna reunión. Sí, sí que fala para pactar os asesores, sí. Nin para eso, Que decir, esto... Ah, non? Eu, por exemplo, o tema dos asesores, o vivín de primeira man... No, pero digo que o vivín de primeira man e me sentín directamente beneficiado como grupo, directamente perxudicado como grupo, gracias á decisión que tomou o PSOE de non negociar o tema, e logo directamente beneficiado como grupo, porque como Democracia Ensana sí perdía un montón de beneficios por o tema da nova forma de xestionar os asesores, pois de paso tamén se beneficiaba o grupo que tiña un transfuga, pero só por un interés dele. Ele non ten necesidade
de negociar nada con ninguén. Sí, no. A ver, eu creo que, por exemplo, podemos mirar o que pasa na, no meollo da zona bella, que son os viños. Quero dicir, se aí houvese unha actitude proactiva do concello, que hai unha rede de hostaleiros, que hai asociacións de veciños, que estuvo o tema dos ruidos a debate, que aí non se avanza, pois podría avanzarse en outra dirección, dicir, bueno, pois polo menos esta améndoa imos tela ben, imos tapear os edificios que están en ruínas para que non volva a acontecer que alguén ebrio sube a un terceiro e non se mata de milagro, imos axudar a que se hai pintadas, pois no que ven sendo as ventanas, portas dos bares o cubre o concello, imaginemos, porque claro, poñeme na pele dun hostalero, non vou estar pintando a porta todos os fines de semana, ou dun veciño. En fin, un pouco de dicir, bueno, pois vamos intentar que esta zona, que a que máis veñen todos os veciños de Ourense, a que máis ven a xente de fora, pois que sexa o piloto de facer as cousas dunha forma diferente. E neste muro que está caído, pois imos poñer un panel con arte urbano. E aquí, pois cando sexa Nadal, imos poñer unhas flores de decoración. Un pouco para que haxa algo de autoestima colectiva e que digamos, bueno, pois isto que se fixo aquí, ou se non falamos xusto da parte da hostelería, pois a parte, non sei, da Rúa da Paz, que tamén ali os comerciantes teñen feito iniciativas de sacar a compra cara fora, de combatir un pouco Black Friday, de intentar facer algo con un pouco de dinamismo. Pero claro, ao final, este señor está na súa torre de marfil, non fala coa oposición, pero non fala con ninguén. Entón, así é complicado, porque ao final o que acontece coas pintadas é como, e con isto remato, con outros problemas que temos na cidade. Xa o damos por tan normal e hai tantas cousas ao noso arredor que ao final acaba aparecéndoche como veciño, algo secundario e xa... Eu onde estaba na parada do autobús, podo introducir? Bueno, tens que cortar. Sí, pero deixo esta palabra que senón descompensamos moito as partes do programa. Voltamos de seguido, despois desta pausa, até agora. De novo con todos ustedes, estamos hoy charlando de la actualidad con Noa Presas, con Pepe Araujo y con Lalo Pavón. Estamos hablando del desaseo en el casco urbano, sobre todo en la zona antigua de la ciudad. Bueno, y en esa línea queremos seguir escuchando también algunas aportaciones. De una forma un poco abrupta, corté la intervención que ahora cedo a Pepe Araujo. No, que quería comentarvos que onde estaba na parada de autobús de Vicente Risco, e quixen mirar para o aparato que indica o tempo que falta para a chegada dos autobuses e non funcionaba, non? Entón, bueno, a sorte, esperar ali hasta que veña o autobús que veña. Pero se te pos na Alameda, Pepe, pasa o mismo. Sí, sí, un clásico. De repente pasa un matrimonio, bueno, matrimonio, supuxen que sería un matrimonio, camiñando, miran e dicen, ah, non funciona, isto está como o jaco. Está como jaco, non funciona. Quer dizer, a xente, en parte, xa ten asumido, ou por menos unha porcentaxe da poboación, ten asumido que isto é así, que non queda outra. Claro, pero ningún de nós... E ele está empeñado, perdón... Vou avisar, decir que non funciona, o que sea, porque aquí pasamos por diante dos famosos termómetros donde en tempos poñían 50 e tantos grados e non sei que, a xente daba igual. Tomábamolo a broma, porque tamén o concello tomaba a broma, ou parecía que tomaba a broma, vamos. Sí, perdona. No, que decía que a situación é que ele ahora mesmo pretende vender, sobre todo a través da súa televisión, unha serie de obras que está facendo na cidade, que habrá xente que lle compre, non? Como gran xestión, que eu non me canso de recordar, por exemplo, vexo ahora o cartel da Rúa Ribeira de Canedo, na Ponte, que está por obras, que foron obras que se pactaron no anterior mandato para as que... Digamos que o anterior mandato xa vamos a obviar, ¿no? Pero o curioso é que ele votou en contra delas. Quer dizer, ele estaba en contra de todas as obras que se están facendo na cidade e que ten un morro de ir coa súa televisión a presumir delas, que ele votou en contra. Cando falas da Vía Vella na Ponte, bueno, é que todas as rúas que se foron pavimentando, votou en contra de todas esas obras. Quer dizer, o morro é infinito. Bueno, ele é o campeón do morro, pero cando estaba na oposición, o seu modelo de cidade era o Porto. Sí, que fora a facerle unha visita ao alcalde de Porto. Bueno, tamén fora a facer unha reportaxe a Pontevedra. Sí, logo insultou ao alcalde. O Porto era o seu modelo. Despois insultou ao alcalde. Sí, dixo, va, dixo algo despectivo. O do Porto mimetizouse incluso co alcalde de Porto. Ele era como alcalde de Porto.
Bueno, eso no oposición, pero no goberno, canto hai que foi o País Vasco. Sí, tamén, tamén. A entrevistarse creo que con un par de alcaldes. Tamén. Non debeu, o dixo que, bueno, que iba a traer... Non debeu ser moi productiva a cousa. Exacto, porque non houbo novas do asunto. Non, pero do Porto sí que lle deu pa facer propaganda unha temporada. E vendía esa moto, non? Que o Porto era a súa referencia. Casi todos os que nos están vendo seguramente coñecen Porto, e senón vai dar unha visitiña que merece a pena, e establezcan as diferencias e o caso que fixo desa promesa de ser como o Porto. Estades preocupados polas rellertas e polos casos que están pasando no, a fin de semana, sobre todo, que lembramos que casi se toca a pelexa cada fin de semana. Hoxe, el Concello pide aos hosteleros que colaboren ou que se impliquen en la prevención de las rellertas. Isto enlaza un pouco co anterior. Non sei se isto, o mellor estamos ponendo demasiado encima da mesa, pero claro, é que coinciden que se misturan moitas cousas e agora tamén está o tema da seguridade, Noa. Eu creo que hai que preocuparse, porque aquí xa vivimos non hai moito tempo incluso pois un apuñalamento moi grave e demais, non? Entón, bueno, sin exagerar, pero creo que tamén por responsabilidade ten que preocuparnos. E eu creo que unha parte do que está acontecendo que tamén se debe a certa visceralidade que está vendo na sociedade como consecuencia da situación da pandemia do que vivimos, da preocupación social e económica. Creo que hai máis irascibilidade, isto está sendo estudado tamén por persoas expertas, e a iso súmanse pois, outros problemas que hai na cidade, de convivencia e de todo tipo. Eu que creo que non é responsable é pedirlle máis os hostaleiros. Non, os hostaleiros son os responsables sanitarios, os que se teñen que fiscalizar os certificados COVID, os que teñen que arranxar os problemas da zona vella e agora tamén os que teñen que intervir en seguridade cidadá. Eu creo que iso non é serio e constame porque eu vou polos viños e falo con hostaleiros que hai preocupación e que incluso eu coñezo un en concreto que mudou o seu local de hostelería preocupado polo que estaba acontecendo na súa zona todos os fins de semana, porque claro, ti se estás nunha terraza e de repente ves unha pelea ao teu lado, pois non volves a esa terraza, non, evidentemente, pero claro, que non poden facer é convertirse en axentes de orde e de lei, non? Entón, bueno, eu creo que a única explicación non é só o argumento que eu puxen enriba da mesa ou só o uso de alcohol a veces exagerado, pero bueno, que creo que é algo que hai que fiscalizar desde todos os puntos de vista, non só a seguridade, tamén a educación, a política social, e bueno, pois sin xerar unha falsa alarma, tampouco xerar unha falsa seguridade, non? De acordo, sí. Pepe Lalo. Eu... Vou a dicir algo que ao mellor sona mal, pero cando ti, quer dicir, igual que as cousas boas se transmiten, e cando comentabades antes, por exemplo, como en Seixalbo, non? Cando todo funciona con suficiente fluidez, cando os veciños todos se preocupan tal, isto se vai contaxiando, non? E o lugar se fai como máis... Cando o propio residor municipal é unha persoa que xenera crispación constante, que xenera bronca constante, que vive da bronca, non? Que se fai famoso gracias á bronca, ao insulto e demais, pois iso, queiras que non, se vai trasladando ao resto da sociedade. E iso non axuda nada a que a cidade sexa unha cidade cívica, non axuda absolutamente nada. E despois, por outra banda, o que comentaba, no, eu le vou insistindo, seguro que o sabedes, en varios plenos, que debemos facer un chamamento ás autoridades e as municipales poden facer moito no sentido de tratar o tema da saúde mental, sobre todo de cara á mocidade, que hai estudios que demostran que a pandemia ou que o confinamento os alterou na súa evolución como persoa, sobre todo os adolescentes, e iso xenera cuestións que antes non se daban, pero ahora se dan. Vivimos nunha sociedade diferente, e esa frustración leva a outro tipo de comportamentos que fan que a sociedade non sexa o suficientemente sana como debería serlo. E aí a administración local tamén pode facer moitas cousas, igual que se pode facer moitas cousas quitando adiante a ordenanza de ruidos e collendo a dous que estén berrando pola rúa ás 2 da mañá, chamándolles a atención e poñéndolles unha sanción se non se están comportando adecuadamente, non? E a Concellería de Educación podería estar nos colexios facendo, en vez de tela clausurada, facendo medidas
ou adaptando medidas para os mozos, para trasladarles unha forma diferente de convivir. E despois hai outro matiz importante para mí, que agora con respecto a antes, agora todo o mundo é periodista, porque todo o mundo leva unha cámara no bolsillo, todo o mundo retransmite todo o que vai pasando. Antes había peleas tamén, había moitos anos, que non sei se na túa xeneración, pero que eran famosas as peleas entre os de Covadonga e os de Barrocás, e se daban leches e quedaban na Alameda ou non sei onde quedaban e se mallaban, pero vamos, sin piedad. E agora mesmo pois, hai tamén determinados conflictos. Eu non quero que haxa máis peleas agora que había antes, simplemente que agora se pon o foco nelas, porque agora mesmo tú podes ter unha imaxe en directo do que está pasando e hai alguén que o está subindo ás redes sociales, e antes non existía esa, esa información. Eu teño saído moito de noite e teño visto moitísimos conflictos durante todos estes anos, e como xa son maior, teño visto... Bueno, non tanto como a mí. Bastantes. Non, porque vou deixar pasar a alusión a que... É que non sei por que me dá que da túa. Como se... Si, bueno, pero tú bota a pelota fora. Como se tú e eu fóramos de glaciacións diferentes. No, me algo o sea, como diferencia si hai. Un ano ou dos, por menos hai. Como se si ti nacera no cuaternario e eu fora do terciario. Vou deixar pasar eso. Eso de... E agora, xa me rompiste o argumento. No, que precisamente por eso. Era para romper xo. Porque se ainda te referiras, por exemplo, a Lalo, pero claro, vas a referir a mí. Por exemplo. Claro, por exemplo, Lalo, vais a referir a mí. Claro, é que hai veces que non está... O se non ten bo día. Hai días que está brillante. Pero recollo eu, ningún deles, recollo eu a túa alusión. Bella. Recollo eu a túa alusión. Había peleas ou non, Lalo? Había moitas. Pero había algunhas sensibles diferencias. Primeiro, non había alcohol. As que había na Alameda, no parque, das pandillas... Bueno, había, non había a mistura que hai hoxe tamén. Nin había navallas. O sea, eran tortazos. Sí, sí, sí. E iso introduce... É que o vídeo que vimos outro día... Un matiz... Oito patadas na cabeza. Este era o de Ourense, un de Vigo, porque había un de Vigo que era demoledor tamén, que vimos claro, por aí. Yo das os enfrentamentos... Que, como se comentou aquí nesta tertulia, estuvemos a piques de o mellor desfalar dun novo, creo que se chamaba Samuel. Estaba pensando xusto claro. Sí, sí, sí. Claro. Estuvemos a piques de... Claro, perdón. Pero naquelas refregas, que ademais eran, digamos, como unha actitud vital de determinadas pandillas, vivían de eso, ¿no? Da rivalidade, da, entre unos... pretendidos barrios que despois a xente estaba mezclada, o sea, sí, sí, sí. Uns a outros. Era cara a cara, era xente coñecida toda, que agora son descoñecidos. O sea, no, os que arman a bronca, uns van pola calle e péganse con outros que non coñecen de nada. Era un ambiente distinto e era naqueles tempos, aínda que a edad fose a mesma dos que xeneran os problemas, a forma de vivir era distinta. Entonces, un adolescente era neno, solo era maior para traballar. En responsabilidades era neno. Hoxe, un adolescente non é apto para traballar, pero é maior para comportarse e para ter actitudes de maiores. Entonces, hai navallas, a veces hai armas, que eso, naquel escenario de hai moitos anos era impensable, non había. E hai un componente máis que antes, fora bromas que Antonio comentaba, que a sociedade mudou tanto que ahora mesmo existe xa diferentes formas de vivir a vida, que decir, diferentes claro. Nacionalidades, antes era unha sociedade claro. Na que non había esa confrontación. E iso hai que traballalo para convivir, non traballalo claro, para confrontar, eso, sino para que entre todos vivamos, non? Claro, por eso digo que aqueles enfrentamentos eran unha cousa moi doméstica, moi pautada, aínda que a pauta consiguiera... Creo que se daban duro, Creo que se daban duro. Pero había, sí que se daban duro. Había, es decir, nin por defender, nin por atacar. No, pero tamén yo, había tampoco, estou tratando de explicar. Non? Probablemente houbera neses grupos alguén que dixera, bueno, vale, ya. Para ya, sí, ou para claro, de xa, claro, o que sea. Claro. Ahora, o que hai é, cando hai peleas, os outros, en vez de decir para ya, sacan todo o móvil. Para claro, gravar. Pues que, eso é increíble. Para gravar. Incluso no comportamento incívico había certo protocolo. O sea, bueno, que temos que rematar.
solamente unha pregunta prácticamente de si ou non. É un bo sitio para un gran hotel balneario o actual Pazo da Deputación? Bueno, comentámoslo porque a Deputación está buscando, polo que parece, digamos que un lugar alternativo para os seus servicios administrativos. Vou dar unha resposta moi galega, depende. Aí o que está claro é que a Deputación debería ser transparente con que surxencia de auga hai, cales serían os custos, que condicións, etc. Porque parece máis un globo sonda e unha maniobra de distracción que algo con fundamento, polo tanto, depende. Xa, Pepe. Para min, se hai caudal, sí. Vale, perfecto. Lalo. O Pazo da Deputación é bou para calquera cousa. É un edificio espectacular, ou seja, que ali poñas o que se poña, estará ben. Está no millor espacio da cidade, está o edificio en nobleza. En fin, o que se poña ali está ben posto. Ahora, eu pregúntome se non hai outro sitio para poñer un balneario. Bueno, pois deixámolo aí. Gracias, Noa, até a próxima. A vos. Gracias, Pepe, a pasalo ben. Non eres tan maior, eh? Perdón? Que non eres tan maior. Eu teño a miña xuventude acumulada, pero teño a idade que teño. Eres un chaval. Exactamente. Gracias, Lalo. A ti. Até a próxima. A todos ustedes, como sempre, moitísimas gracias. Voltamos mañán a botarlle unha parrafada en torno á actualidade. A disfrutar, amigos.